Chámame Rosa, son traballadora da conserva. Hola, son Eloi e formo parte do tecido precarizado e temporalizado do país. Son unha traballadora do sector de alimentación. Son Sara. Traballei durante máis de 20 anos nunha residencia para maiores. Eu quixera estar confinada, pero non podo. Teño que ir traballar. É máis, vou ir traballar o día de Xoves Santo. As facturas siguen chegando, a declaración da renda hai que facela e os impostos hai que pagalos. O día 10, ás 12 da mañán, todos deberíamos de sair aos balcóns a facer ruído. Isto estamos a pasar unha factura moi grande, tanto física como psicolóxicamente. Pero nós non importamos, dá igual. Para que non confinen os nosos dereitos, o día 10 espéromos ás 12 na cacerolada. Se os traballadores paramos, o mundo párase. Viva a clase obreira galega.